Vostedes, que xa ven, estamos ubicados, imos abrir a nosa sección de plantas, pero comentando, Clara, que tal, moi bons días, aquí agora, non las dúas, me decías ti, tamén hai estrategias relacionadas coas plantas que xa se puxeron en marcha, que loitan contra o acoso escolar. Sí, o sea, de feito, contaba o Stefano Mancuso, bueno, nun artículo, nunha entrevista que lle fixeran, que nunha escola de Noruega fixeron un estudo de poñer aulas selváticas e ver cal era a diferencia do comportamento dos alumnos e que nestas aulas o acoso, o que é o bullying, pois estaba prácticamente a cero. Bueno, as plantas teñen aí un poder, unha cousa que a xente eu sei que cando as ve, digo, unha planta, pero en realidade sí que ten uns beneficios ambientais a nivel psicolóxico que son brutais e que eu personalmente creo que pois todo debería ser verde, non? Pois mira, un pulo máis e todo o que sexa loitar contra o acoso escolar, que deixamos aí ese pouso noso neste Día Mundial contra o Acoso. Pero, aparte de todo isto, hoxe, que tamén falamos moitísimo desto, hoxe, durante o programa, de humidade, non? Hoxe todo estaba relacionado, sí, falamos moito de humidade, de feito, bueno, tendo en conta o tema da meteo, esta humidade alta, esta caloriña que vai estar estes días, as plantas encantaslle. O sea, para elas é o ideal. A realidade, por exemplo, eu en xaneiro estive pasando unha temporada en Costa Rica, e a realidade ali nas zonas tropicais, nas zonas do Caribe, é que chove prácticamente todos os días. E cae un monzón, un chaparrón, enche todo de auga e despois coa calor eso evapórase, eso sube para arriba, outra vez nubes, volve chover e como todo o rato este ciclo que o que fai é que mantén as plantas nese bo estado de salud. O sea, as condicións ambientais, non, que nos necesitamos ter en conta para cuidar unha planta, todo o mundo sabe que a luz importante. Sí. Ben, temos a temperatura, sabemos que as plantas cando teñen frío, pois hai as súas épocas de crecemento, e outra que ás veces non temos tan en conta é o tema da humidade ambiental. E como podemos facer unha Colombia, por decirlo dun xeito, dentro das nosas casas? Hai formas. A ver, por exemplo, aquí agora mesmo no plató tedes un 49% de humidade ambiental, despois 25 gradiños. Eso está ben, non? Bueno, estamos casi no trópico aquí con 25 gradiños. No trópico, en realidade, as humidades ambientais están rondando máis os 80. Vale. 80% de humidade ambiental. Pero nós podemos xerar nos nosos espazos, nos hogares, un aumento da humidade ambiental de forma artificial. Eu polo de agora vamos a intentar. Isto é un invernadeiro que, bueno, non se pode ver moito adentro porque dentro ten o seu propio microclima. Este sí que está no trópico. Entón, está toda a condensación, porque aquí ten o seu propio ciclo de que a condensación sube baixa e crea moita humidade ambiental. E quería ver contigo a diferencia. Levanta ti a cúpula. Levanto, iba a decir, si mellor agarra ti as follas. Non a subas máis, que eu penso que por aquí podemos meter o noso medidor. E ao final do programa, a ver canto subiu o medidor para ver a humidade ambiental. Se te fixas, mira, aquí incluso hai tanta que as raíces aéreas creceron no cristal e que non sei se de repente podese apreciar, se acerca moito. Agora seguramente o pillan os compañeros. Aí están, ves? Cando de repente a humidade ambiental é moi alta, as plantas prácticamente crecen soas. É unha pasada, é unha pasada. E iso, a humidade ambiental a precisamos, por exemplo, para que moitas plantas podan desarrollar as súas raíces aéreas, non? Que son moi importantes. Elas absorben de repente o oxígeno que temos na condensación da auga, non? Da humidade do ambiente. Tamén, bueno, claro, nós non a sufrimos tanto porque somos galegos. En Galicia, a verdade é que temos unha humidade ambiental que é bastante guai, sí. Cando temos pouca humidade ambiental e correntes de aire quente, por exemplo, pode suceder que as nosas follas poñanse, bueno, pois sequiñas nas puntas. Se esta planta tivese as súas condicións ideais, tería as follas en perfectas condicións. Claro, por exemplo, sequiñas te refieres a este parte así máis marrón, non? Sí, esta parte marrón, que é unha parte, bueno, normalmente non solamente a falta de humidade ambiental, sino que é cando se xunta a falta de humidade ambiental con correntes de aire secas e quentes que normalmente danse no verán. É que se nós temos unha humidade moi baixa na casa, vai perxudicar as nosas plantas de diferentes formas. A parte de eso, tamén, cando a planta está moi reseca e está estresada, pero vamos, diana para as pragas, van directas, e logo para recuperalas. Pero ti traes-nos hoxe distintos métodos para manter esa humidade. Traio vos diferentes métodos para aumentar a zona, sobre todo na zona das plantas. A maior parte destas cousas hai que aplicala na zona das plantas, para que estén todas en conxunto. Tamén, ter moitas plantas xuntas aumenta a humidade ambiental. Cousas básicas, ter un boteciño ben cheo de auga e poñelo no medio das plantas. A evaporación da auga deste tarriño vai crear
algo de humedade ambiental. Que di simplemente con eso? No. Ah, O sea, vale. esto, o sea, ti podes facer solamente isto. Sí. O sea, quero dicir, vaille dar un punto, non Vale. chegamos a un 80%. Para Vale. chegar ao top de humidade ambiental, teríamos que facer algo así, Unha cúpula. ou ter un momento máis crear como unha especie de invernadoiro. Vale, pero isto vai nos axudar, poñer un vasiño axuda. Sí, vai axudar. Vai Vale. polo menos a aportar á planta un pouquiño máis de humedade ambiental. Despois, de maneira local, podemos pulverizar as nosas plantas. Que, por exemplo, a min para facer isto gústanme estos nebulizadores porque sí que pode parecer un pouco máis, vou poñer aquí a ver se a cámara o pode ver, parece un pouco máis de maneira natural como o orballo, non? Sí, é que como se das estuvera mañás. orballando. Non as deixa tan molladas, cando as follas quedan empapadas pode xerar tamén algún fungo e non nos interesa. Entón, bueno, pois esta brumiña, polo menos localmente, se isto facemos todos os días, sería unha maravilla, ademais que é moi relaxante. Todos os terapéutico. días? Sería Nos aconsellas ideal. pola mañán ou pola noite? Porque isto tamén hai que telo en conta. A ver, se de repente podes pola mañán e pola Ah, noite, vale. quero decir, porque isto en realidad evapórase moi prontiño. Pero bueno, sí que é certo que de maneira local está ben. Hai outros métodos, por exemplo, que duran moitísimo máis, non? Que é facer unha especie de, sí, como de... Ai, agora foiseme este cacharro. Nebulizador? Non. Bueno, que bota vapor de auga. Eso, que Agora bota mismo vapor de quedóuseme en auga. branco. Crear vapor de auga na casa. De maneira Xa artificial, che virá bueno, a cabeza. podémolo facer de repente nos cubremacetas. Eu isto uso moitísimo. Anda, como iso? É que, por exemplo, se nós temos unha maceta que é máis grande do que a planta precisa en profundidade, isto non sei se o mellor acabamos con elas por aí rodando por o plató. Non pasa nada, logo recollémolas. Logo Cando termine o recollémolas. programa, recollémolas, pode ser unha cae. Por iso Pero non te se preocupes. nós poñemos unha gran base destas pedriñas, bueno, creo que lle puxe demais, pero Que non son, pasa de nada. arxila ou de que Sí, son? bueno, isto realmente para facer isto que vou contar agora, valería tamén pedriñas de río, non utilizar, ao mellor, pedriñas que estean cerca das praias polo tema do sal e demais, pero poderíamos utilizar cantos do río, estas son... bueno, arcilla expandida, isto mercase en calquer viveiro. Vale. Que ten este punto? Que botamos, perdoa que che interrumpa, porque a xente está tomando nota, ata a metade da maceta ou como? ver, en realidade, eu agora aquí paseime un pouco, porque ves que pasome Vale. da tal. Nada, en realidade, para Que que quede queda aí? estético, ti podes poñer a que Como queiras. desas, vale. O bo de que ten isto é que ti podes facer dentro da propia maceta, A ver, que te aguanto, que estás aí con todo. Ah, si ti pide máis. podes facer dentro da propia maceta o mesmo que con estes tarriños, pero prácticamente na planta de forma local. O importante desto é que a auga este por embaixo do nivel superficial, para que a planta non estea... Que non se vexa. Que non estea como regándose Sí. soa, poñer dentro a plantiña e ademais de que cando a reguemos tamén fai que a parte posterior da nosa maceta este aireada, haxa unha relación de unha ventilación do aire do substrato e da parte da baixo da maceta, e isto tamén favorece moitísimo o tema das raíces. Outra maneira para facelo, se non temos un cubre macetas axeitado, Sí. sería, por exemplo, cun pratiño. Eu trouxen aquí o meu prato fondo da cociña, Sí. porque o ideal sería que estivese lacado, non? Moitas veces usamos os porosos da terracota, e, bueno, son porosos, ás veces eso pode traspasar ao chan, cando é de madeira non nos interesa, entón, a xestión, a ver, Veña, unha, dúas, tres pa dentro. e a xestión, pois é un pouco a mesma. Vale, Poñeríamos... porque botar a auga directamente no plato que fai moita xente ou que facemos moitos, non. Eso faríase se nos estamos regando a planta, pero Vale. nós o que queremos non é que esa auga permaneza aí estancada para que se vaya evaporando ao longo do tempo. Xa veredes, ademais, en verán que estos pratos consúmense en 2 días. Sí? Sí, é unha pasada. Nada, se de repente poñemos aquí unha camiña de auga e a planta a colocamos en riba, a evaporación desta humidade vai subir directamente. E despois... Aquí queda claro que explicabas antes, que o mellor aquí non se ve moi ben. Claro. Que non, Esto- que non teñen que estar as bolas flotando. Exacto. Que non se vea É auga. simplemente intentar facer unha separación entre a planta e a auga. Por eso poñémoslle como as pedriñas, non teñen, pode ser calquer pedriña así que teñamos. Despois, isto estaríamos facendo un pouco de maneira caseira, porque podes aumentar a humedade destas formas, o que fai Bueno, isto xa é... este aparello, non sei se que se pode apreciar Isto é unha ben. fantasía.
Claro, o humidificador, home, que non me viña, non me viña. É verdade. Vale, nos que tanto podemos... usamos nas casas galegas, un Sí. Pois mira, estos de aquí, o que fai, bueno, como ves, é aportarlle humedade ambiental na zona das plantas. Hainos máis e menos potentes. Eu, por exemplo, estos que se utilizan, se empregan para o tema dos aromas, teñen un chorriño moi fino e ás veces non fai moito. Despois, hai que ser cautos, non podemos empregar os humidificadores con aromas pretiño das plantas. Non poden ter ningún tipo de produto, non. Aínda onte preguntábanme, se queres poñer aroma, teñen que estar lonxe das plantas, polo tanto non vai facer este efecto. Como podemos usar estos humidificadores? Poñelos sempre na parte superficial da planta para que de repente este vaporciño poda caer en riba dela. E nada. Que é a parte superficial da planta? A que te refires? Sí, refírome a que se de repente o poñemos nunha estantería, pois que o vapor, bueno, agora como debe haber unha corrente por aquí, pero que o vapor, por decirlo así, calla na zona das plantas. Ademais que canto máis lonxe dunha superficie mellor, porque isto ao final empapa. Claro. Eu recordo fai 2 anos que viñeran a instalarme o internet e tiña isto, pero a toda máquina en verán. O pobre home chorreaba, pero chorreaba como se estivese en pleno Brasil, camiñando pola xungla. E dicía que cando cheguei dixen, ai, perdona, chorreaba. E o chan cheo todo completamente de auga. Sí, era con este aparatiño que parece inofensivo, pero en realidad sí que aporta moita humedade ambiental. É que é pequeniño, pero está botando moitísima cantidade. Sí, en realidad isto ten aquí unha botella que ti podes colocar, pasa que perdín a peciña, non atopaba antes de vir, e dixen, bueno, é mellor ensinalo aínda que sexa únicamente así. E despois temos eso, a maneira super plus na que podemos de repente manter en verán ao mellor esas plantas un pouco máis delicadas é no tema deste tipo de invernadoiros que de repente, que hainos de mil formas. Isto podese facer de maneira casera, tamén podes empregar de repente unha caixa transparente grande, hai xente que utiliza, por exemplo, que son as fundas dos edredóns, que son transparentes e grandes, e as pechan dentro como se fose tamén invernadoiros, podes utilizar tarriños, podes utilizar tupperwares, a ver, depende todo do que é o tamaño, non? O tamaño da planta, claro. É importante, non, que teñan orificios de ventilación para que, bueno, a humedade cando condensa e chega ao 100%, pode chegar a podrecer os texidos das follas das plantas. Entón, é mellor que teña un pouco de ventilación. Plantas que se benefician desto, pois, plantas tropicais, plantas que precisan estar tal, por exemplo, as begonias en particular, que ás veces sufren un poquinho o tema das correntes de aire e o calor, tiespos nun invernadoiro, con sol directo, que normalmente as plantas interior non deberíamos, pero nun invernadoiro sí que crecen, pero, bueno, a pasos super axigantados, e que nestos espazos, eso, que se crea é esa estabilidade de humedade ambiental constante, temperaturas que non oscilan tanto entre o día e a noite, e como casi, bueno, pois intentalas metelas nun espazo máis tropical. Sí, nunha selva, prácticamente, sí. Claro, isto vai collendo humidade, non? Isto vai collendo humidade, Sí, isto ao estar pechado vai collendo humidade. Non sei como tenemos por aquí. Sí, é verdade que xa me esquecera de que tiñamos aí calculando... Leva poquinho tempo, Sí, a ver, debe levar uns 10 minutos... Colle aí. É que dame medo romper algunha folla, Clara. Non pasa nada, mira, se rompe, ao final vaise propagar ela soa. Pois mira, estábamos a 50... E agora, despois de sacalo dentro do invernadoiro está a 85%. Sí que chegou a clima colombiano. Aquí dentro conviven este filodendro, un helechiño, eu teño que regalo mellor unha vez ao mes, cada mes e medio. Isto vai só. Clara, pois unha chea de consellos que aprendemos hoxe que nos van vir moi ben para estes días que veñen de calor. Pois moitísimas grazas. A ti. Grazas.